vamos a dar por concluida esta manifestación. Unha máis que levamos no medio de moitas, pero creo que nos quedan moitas máis. Si queremos seguir defendendo os nosos centros sociales e os nosos camiños para poder chegar dignamente por unha acera ás nosas casas, que creo que temos o mesmo dereito que teñen os que viven no centro do pueblo, como pode ser no centro de Redondela e outros sitios así. Creo que somos os ciudadanos que estamos cotizando igual que todos e, polo tanto, creemos de que temos que ter os mesmos servicios e os mesmos beneficios que teñen os demais. O tema do colexio, como viñamos dicindo, a día doxe non se xestionou absolutamente nada, porque se non temos a base, que é o terreno, pouco vamos a facer. De pouco vale que teñamos os proxectos, que teñamos planos, que teñamos un montón de cousas, se resulta que non temos a base para ubicar o terreno. Esperemos de que isto sirva de velocidade ou de empuxe tanto a Fomento, a Audasa e ao Ayuntamento, que ten parte e arte neste tema, que apliquen a velocidade para poner a funcionar o tema do colexo. Porque estamos vendo de que isto se está retrasando demasiado e o próximo curso, ao mellor, fan algo raro que se viñan anunciando xa fai tempo. Un reparto. Por eso que aquí hoxe falta moita xente, que son os pais dos alumnos que tiñan que estar aquí todos, porque non se dan conta do problema que poden ter o próximo curso. Por fixarvos, se faltan a verdade en todo, que nos prometeron que iban a cerrar a aula que está pegada á autopista e que iban a facer un muro por ali. E iso iban a cerrarlo. A zona de Caldeiras iban a movela porque necesitaban para obra. Bueno, pois a día doxe, sabedes o que fixeron? Dous muros, un por cada lado, e deixaron as paredes do colexo, dunha aula pequena que hai ali, facendo de parapeto da autopista. O primeiro coche que se perda aí leva parte da pared para dentro, porque a propia pared é a que está cerrando a autopista. Isto é indigno. Isto non ten ni per ni cabeza. Non é posible que se estea engañando a un pueblo, porque todo o que che dicen hoxe, mañán faltan totalmente a verdad. Por lo tanto, queremos de que se tomen medidas serias con todo isto e que os que lle corresponde tomalas, que se poñan dunha puñetera vez, porque despois de 10 anos que levamos dándolle voltas a todo isto, resulta que a día doxe, en algúns casos, a nosa sorpresa que estamos empezando de cero e non. E cando se nos estaba dicindo de que estaba prácticamente o tema solucionado. Así é que nos vamos estar aí loitando continuamente. Aquí estamos todos os días neste espazo de peatón, estamos cortando o tráfico todos os días para a ver se así son capaces os políticos mirarnos a cara e tomar decisións firmes e dignas para a parroquia. Os ciudadanos é os que hai que defender. As grandes multinacionales se defenden en las olas. Non fai falta defenderlas, se defenden en las olas. Nos queremos ter uns políticos que nos defendan como ciudadanos, que para eso pagamos os nosos impuestos e para eso somos cariñosos e bonitos cando vamos a meter a papeleta na urna. Que nos reconozcan e que nos miren a cara máis veces que unha sola. Porque o mirarnos a cara cando botamos a papeleta é moi bonito. Pero despois hai un transcurso de 4 anos hasta que volva a haber outras eleccións e máis ou menos hai que andar todos os días dándolle golpes para que te atendan. Eso non é tiro. O pueblo merece outra atención. O pueblo merece escoitalo. O pueblo merece o que hai que darlle. Que é un beneficio. Unha vida social digna. A estas alturas non podemos andar ainda por camiños cheos de agua, por carreiros e por todas esas cousas. E agora temos un momento moi bo para reformar unha serie de viales que nos ten que modificar, ten que repoñelos, é a propia Audasa. A propia Audasa, que ten 18 millóns
18 millóns de euros para a reposición. Por lo tanto, con eses cartos que os invirtan todos na parroquia. Non vai a ser o caso que se marchen o 90% e que quede o 10% solo na parroquia. Así que... Vamos a ver, vos vai a falar agora un representante da APA do colegio. Para que eles están recollendo firmas agora tamén para todos. Los padres estamos indignados con las obras, que tengamos que cohabitar con unas obras que no cumplen con las mínimas medidas de seguridad. Solo hay que mirar este puente y fijarse que no tiene ni una red de seguridad. Podemos pasar con nuestros hijos por debajo y un simple desprendimiento provocar una lesión. Es vergonzoso, totalmente vergonzoso. Y que tengamos que cohabitar con nuestros hijos unas obras que no cumplen con las medidas mínimas de seguridad es indignante. Ya está bien y vamos a unirnos de una vez porque Chapela continúa sufriendo un gran abandono. Vamos a luchar todos por esta historia que merece la pena.